Queimada galega é unha bebida tradicional elaborada con aguardente, azucre, casca de limón e grans de café. Prepárase nun recipiente de barro chamado pote e o licor prende lume, creando un espectáculo visual e aromático único. As orixes da queimada pérdense no tempo, aínda que se cree que está ligada a antigos rituais celtas relacionados coa purificación e a protección contra os malos espíritus. A tradición mantívose viva ao longo dos séculos e hoxe é unha parte importante da cultura galega. A preparación da queimada é todo un ritual. Comeza quentando o licor na pota co azucre, a pel de limón e os grans de café. Unha vez quente, a mestura prende lume e recítase un galego un feitizo que invoca as forzas do ben e afasta as do mal. O feitizo é un elemento fundamental do ritual. É unha poesía máxica que se recita mentres arden as chamas e que ten como obxectivo purificar o medio ambiente e protexer aos presentes dos malos espíritus. A queimada atribúeselle propiedades curativas e dixestivas. Dice que a aguardente, quente cos outros ingredientes, axuda a combater a resfriados, gripes e outras enfermidades. A queimada é unha bebida moi popular en Galicia e adoita consumirse en festas, reunións e actos culturais. É un símbolo da cultura galega que representa a tradición, a unidade e a loita contra os malos espíritus. É unha experiencia única que invita a conectar coa maxia e o misterio de Galicia.